Ribeira, Guiño e Palmeira serán os puntos ata onde se desprace a unidade móvil de doazón de sangue esta fin de semana, no marco da campaña especial de verán. Pois imos a habilitar a doación de sangre para o venres 1 de agosto de 10:15 a 14 horas e de 16:15 a 21 horas na Plaza do Concello, o sábado 2 de agosto de 10:15 a 14:30 tamén na Plaza do Concello, en Aguiño o luns 4 de agosto de 16:15 a 21 horas e en Palmeira no Peirao o luns 18 de agosto de 16 horas a 18 horas. Dende o Concello de Ribeira fan un chamamento á cidadanía para que se achegue a doar, confirmando a tendencia á alza rexistrada durante o pasado ano, que pechou cunha taxa de 48 doazóns por 1000 habitantes. Facemos gala de ter unha das poboacións máis solidarias de toda Galicia. Na nosa poboación o ano pasado donaron un total de 1.297 persoas, que supón unha taxa de donacións de 48 persoas por cada 1000 habitantes, que 5 puntos superior á media da provincia e 9 puntos superior á media de Galicia. Para realizar as doazóns deben permanecer en xaxún durante 2 horas antes como mínimo. Tamén é necesario levar o DNI ou outro documento acreditativo da medicación que están a tomar.